Nunha noite na que non puiden conciliar o sono, só escoitaba o son das gaivotas e o mar a amencer. Como se fora unha película, as imaxes comenzaron a pasar pola miña cabeza. Os recordos xorden e penso na xente do mar, de amigos que desapareceron baixo as profundas augas da nosa costa ribadense, onde as súas augas son tan bravas que moven os barcos ao seu antoxo. Quero facer unha homenaxe á nosa xente, si cais pola miña orixen, xa que son rinlega, neta, filla e muller de mariñeiro. Quero pedirlles de antemán que me perdoen polos erros que poden cometer neste relato de memoria dos oficios. Recordo que se erguían moi cedo, só as estrelas e a lúa alumeaban os camiños cando o tempo era claro. Chamábanse entre eles, algúns eran rapaces moi novos, 12, 13 anos, para ir ao traballo, porque estoulles a falar de fai moitos anos donde non había luz nas rúas. As lanchas eran barcos a gasoilo ou gasolina que medían de 6 a 10 metros de longo e levaban de 7 a 8 homes. Remolcaban un bote pequeno cunhas grandes luces alongadas chamadas mamparas. O peixe era atraído polo calor e a luz delas. O chicharro pescábase de noite. 2 homes que ian remando no bote pequeno botaban o cebo, que era pulga morta ou mazacote, chicharro molido, que viñan unhas grandes barricas de sal para a súa conservación. Tendían a rede de cerco e así capturaban. A sardiña pescábase polo día, a manobra era a mesma, o cebo eran ovas de bacallán. O curioso era cando os mariñeiros decían ferve a auga e as sardiñas coleaban e facían burbuxas, o mar parecía que fervía. Falamos no tempo no que en Rinlo se rulaban moitos kilos de peixe. Existían outras formas de pescar, por exemplo, touliñar, chamábase así porque a touliña, que era unha especie de golfiño, o que seguía ata onde estaba o peixe, cercábase e para que non quedara nas redes baixábanse os corchos e a touliña saltaba escapando. Tamén se pescaban outras especies como pescada, cabala, fanecas, sargos, etc., utilizando o anzol ou pincho. O uso de distintos tipos de rede eran moi importantes á hora da captura. Usábase moito a expresión ir balar, que era tender as redes pequenas. A volanta, que era fondear a rede sempre da mesma forma e agardar de 6 a 7 horas para recoller o fruto. A pesca do centolo facíase no bote pequeno, a remo, e cunhas grandes lupas chamadas espellos. Recollíanse con unha gadaña que era un gancho con 3 dentes. O polvo tamén se pescaba do mesmo xeito, pero cun gancho dun dente. As lagostas, os lobrigantes, eran capturadas con grandes nazas ou con redes chamadas miños. Se dura e foi a vida no mar para os homes, para as mulleres non foi mellor. Sempre afastada da súa familia, pais, irmáns, home e fillos, tiñan que facer de pai, de nai, en todo momento. Elas coidaban dos pais, dos fillos, da horta e traballaban enxudando no oficio de redeiras, moitas veces sin cobrar nada. Eran as encargadas a maioría das veces de montar os panos das redes, de mantelas reparadas, para cando facía falla. Antes eran de 7 en diante e hoxe son máis de 30 panos. Hoxe en día a pesca está moi mecanizada. Para detectar o peixe xa non necesitan a touliña, teñen aparatos moi sofisticados. Barcos donde iban 7 homes, hoxe van 2 ou 3. As redes eran de fío acolchado, hoxe son de tanza. Todo é melloría, pero a dureza do oficio segue sendo o mesmo, porque o mar non perdoa e ás veces cobra a vida de seres inocentes. Non poido estenderme, pero só quero que este oficio tan antigo sexa considerado un dos máis duros que existen no mundo.